Santa Comba, un municipio con menos de 10.000 habitantes situado a 30 kilómetros de Compostela. Hai que ter moito coñecemento e amor pola propia terra para rexentar aquí un restaurante con autoexixencia de excelencia e vocación de chegar a un público internacional. Pero iso é precisamente o que lle sobra a Manuel Costiña. Realmente a culpa tuveron meus abuelos. Empezaron facendo unha casa de comidas a 3 km indo para Santiago. Esa casinha de comidas quedaba no medio da costa, inda que eles o nombre que lle puseron era o Campallón, os clientes que iban comer aquela casinha de comidas chamábanlle o Costiña. Neste restaurante faredes un circuito no que poderedes ir descubrindo, desde as súas entrañas, un compendio de espazos ben diferenciados e deseñados para facilitar a inmersión profunda e prolongada na mellor cociña que existiu no último século na zona. Si ti fas un esforzo por acercarte hasta Santa Comba, eu non quero que veñas, comas e marches. Eu quero que veñas a vivir unha experiencia onde te sentas unha persona moi importante e o tempo que pases con nós, que seas feliz. Falar de Costiña é falar de familia. Pola banda do recordo a dos emprendedores que precederon a Manuel. E pola banda do presente, a de todos aqueles que foron sumándose a un equipo que baixo seu liderado, lograron alcanzar un sentimento de pertenza e armonía que resulta moi fácil de percibir cando se está entre estas paredes. A primeira vez que nos deron a estrela foi no ano 2008. Para nós é unha sorpresa porque non era nin buscada nin esperada. Por que non la deron? Pois non o sabemos a día de hoxe. O que sí sabemos é que somos personas moi inquietas e inconformistas. Eso de levar unha estrela Michelin, ao principio, ten unha carga desde o punto de vista de que tan metido nun mundo que desconoces completamente. Non sabes por que ha pasado e a xente ponche unha lupa máis grande. Sempre digo o mismo, eu só me poño nervioso que a estrela Michelin, levamos 15 anos, non? Ora unha semana antes de que a publiquen. Porque a miña pregunta é, seremos merecedor dela outro ano máis? Hasta aí, o único que podemos facer é un bo traballo e ser constantes. I got these fresh eyes, never seen you before like this. My God, you're beautiful. It's like the first time when we open the door for we got used to usual. Curiosamente, nesta casa non se entra pola porta principal, senón por aquí, por onde o fan os provedores. Ti como cliente, en vez de entrar pola porta do restaurante, entrarías pola trastienda, por onde entran os nosos provedores, as persoas que máis queremos, porque parte do menú nos axudan eles a confeccionalo, ca temporalidade do produto, ca selección, co mellor materia prima. Recibimosche na zona do champán, co piña de champán, primeiro aperitivo, e despois enseñamosche o que é o cuarto frío, a panadería, a bodega do restaurante, e aí facemos 6 pequenos bocaos. Martín, quere che dar a probar un bocadiño que facemos co bacalao. Para nós o bacalao é un produto máxico. Por que? Porque todo está bo, non se desperdicia nada. Antes contábache que como casa de comidas levamos desde o ano 39. Non sabemos por qué, pero os meus avós facían anchoas. A única cousa que seguimos facendo no restaurante, porque os clientes non nos deixan sacalas. Que nos preocupa a nós? O punto de sal. Boas limpiezas para que non aparezcan as espiñas, e como remate final, ese aceitinho de oliva, que é da zona de Quiroga, templámoslo e servímoslo por riba. Calquera que probar este pan podría pensar que está feito hai 5 ou 10 minutos, pero o certo é que leva cociñado case unha semana. Nós aquí non inventamos nada. Recuperamos algo que se facía fai moito tempo en Galicia, que era que o pan facíase para 15 días. Isto é importante. Recuperación de fariñas autóctonas. Masa madre e un 80-90% de hidratación. Este bocadiño é un bocadiño moi sinxelo pero sabroso. As carrilleras de vaca, estofadiñas, 3-4 horas, cando están moi melosas e que elas a queren romper soliñas, nese punto, que facemos? Deixamos de quer pequenas gotiñas de vinagre de xerez de 30 anos, que lle vai aportar moita intensidade. Vamos a acompañar dunha folliña de lechuga e iceberg e, por último, vamos porlle unha salsiña que facemos é a base de allos negros fermentados e sensible. Levate xunto as estrelas, realmente o innovador, porque nós estamos aquí, foi meu pai. Ele non había ido a ningún lado, pero
soñaba con cousas e despois empezou a facelas no, na súa casa de comidas. Pero o ADN sigue estando presente, isto hai que recalcarlo. Que traes aquí? Comenzamos los platos principales en el comedor con un consomé. Sopa de allo, emulsión de ovo e aire de perixel. Tardan 24 horas en prepararla porque, aínda que resulte difícil de creer, nesta pequena taciña hai 58 ingredientes. Din que cando a bebes, sintes unha sensación de profunda paz e serenidade. Cacheira de porco celta, cogomelos de tempada, crema de cabaza asada e caldo de manciñas de año. Este prato é absolutamente espectacular. Poderíamos decir que é a expresión pura do outono. E a simple vista, eu xa podo decir que por aquí, entre os cogomelos hai polo menos lingua de vaca e níscalos. O truco deste prato é que teñen a cacheira envasada ao vacío, cociñándoa durante 12 horas a 90 grados. Ademais, tivo que estar previamente durante 3 días desaliando. Camarón guisado nos seus propios corais con crema de wakame e paté de mexillón. O wakame é a alga que os xaponeses empregan para facer a súa famosa sopa de miso. Unha viaxe entre Galicia e Xapón. Cando andas un pouco polo mundo adiante e ves outras cociñas e outros produtos, daste cuenta que a riqueza que temos aquí en tan pouco terreno, a variedad e a calidad que temos é mellorable. A calidade do produto pola súa procedencia é inapelable. E o prato ven a demostrar que a elaboración, xa desde hai tempo en Galicia, tamén. Pichón de Brés, seguramente un dos máis exclusivos do planeta. A peituga a brasa e as patiñas estofadas durante 2 ou incluso 3 horas. Unha carne espectacular, con salsas e diferentes texturas. A fórmula é infalible. O primeiro postre é moi refrescante. Ten unha crudité de pepín e mazán. Acompañamos con sorbete de naranxa, perlas de apio e unhas palomitas que fixemos con limón. Vamos a terminar con un postre máis dulce que o anterior. É a nosa versión de tarta ou whisky. Puxemos todos os elementos por separado. Recomendamos romper o crujiente e mezclar todo para que nos recorde a clásica tarta ou whisky. O proveito! Jaime, espero que gozaras da nosa cena. Ahora propoñoche pasar o saloncillo en sobremesa, tomar un cafeciño. Por onde se comeza a facer un país? Que accións individuais e colectivas poden axudar a cimentalo? Neste lugar, descubriredes que a resposta pode estar en parte na gastronomía, sobre todo cando interveñen nela persoas como Manuel Costiña. We run, we run away.